Feminismo para cambiar o mundo. Ese é o lema que me encanta, teño que dicilo, que cando falaba co Servicio de Igualdade e me daban varias opcións, dixen sin dúbida lo que o lema tiña que empezar pola palabra feminismo, que temos que reivindicar máis que nunca. E aquí tedes detrás o cartel feito por Maru Astrai, cartel absolutamente espectacular e potente, a min encántame. Ese cartel no que está representadas 3 xeracións de mulleres, que despois explicará Maru Astrai, artista e diseñadora con máis especificación de como fixo e como decidiu facelo así. Ese cartel que implica algo que é fundamental, e máis en tempos de pandemia como estamos, que hai que rachar os teitos de cristal. Nesta pandemia, na que unha vez máis as mulleres somos víctimas propiciatorias, hai que recordar a corresponsabilidade parental. As mulleres seguimos estando a cargo, incluso na casa, co teletraballo, dos cuidados dos menores, dos cuidados dos maiores. Temos a maior precariedade laboral nestes tempos de ERTES, de despidos, de peche de empresas, seguimos a ter a taxa de desempleo máis ampla. Temos moito todavía por traballar. É verdad que é un ano complicado, un ano que, máis alado que acabo de dicir, é un ano que fai que os actos de este día 8 de marzo, eu quero insistir que é un día que sirve para visibilizar, pero que a loita pola igualdade, polos dereitos da muller, ten que ser todo o ano. E que precisamente por estar en pandemia, os actos se van a alargar ata, todo o mes de marzo, incluso algúns, como veremos despois, ata o mes de abril e maio. Eu quería empezar dicindo hoxe, e ademais creo que hoxe é o día, dando a un agradecemento expreso aos colectivos feministas pola súa loita, pola súa responsabilidade en todo este ano de restriccións sanitarias, que van a seguir levando este 8 de marzo, no que non pode haber manifestacións multitudinarias como outros anos, estamos á espera de que poda haber algunha concentración. Frente ao fascismo e a ultradereita que sigue a culpar aos colectivos feministas, hoxe seguimos escoitando, digamos que frases inapropiadas. Temos que dicir alto e claro que nós non vamos a frear, vamos a seguir loitando polos nosos dereitos. Se ti eres demócrata, se ti crees nunha sociedade xusta, igualitaria, tes que ser feminista. E daí temos que partir. E non caben medias tintas. Actos do 8 de marzo. Comenzamos co venres 5 de marzo. Como vos dicía antes, coa presentación dos gráficos, hai unhas bolsas tamén como merchandising, bolsas de tea que se van a entregar, tanto no CIN como Michelena. O manifesto farase grazas á colaboración de Susana Pedreira, xornalista coñecida e recoñecida, activista. Eu teño, xa yo dixen, quero dicir públicamente agradecerlle unha vez máis. Temos claro que as mulleres xornalistas, como xa pasou con Sara Vila, e xa aviso aos compañeros xornalistas que seguiremos pedindo colaboracións, son importantes que están sempre, pero que estén porque son referentes e son moi necesarios. Así que dar grazas a Susana. Dado as restriccións, posiblemente se lerá o manifesto aquí na sala de prensa. Aparte diso, ese mismo día colgarase unha lona co lema e coa esta creatividade no balcón da Casa Consistorial na Praza de España. O día 5, ademais de, por suposto, MUPIs e demais campaña de diseño. Os días 5 e 6 de marzo, aquí non me quero estender moito, porque xa o sabedes que houve unha presentación específica coa presidenta da Deputación, o alcalde de Pontevedra, sobre o encontro as mulleres que opinan son perigosas, con 12 ponencias e 16 xornalistas de primeiro nivel. Non me quero insistir, porque xa sabedes que o presentamos outro día. Seguimos, o día 11. 11 de marzo, na Rúa Castelao, farase un grafiti feito tamén por unha muller veterana representativa do grafiti femenino, que é Sax. Hai dúas paredes, non sei se vos dades conta, na Rúa Castelao, que están blancas, ao lado de outro mural que hai, será aí, con casi total seguridade, se fará aí o grafiti.
Ademais diso, o 10 e o 17 de marzo, en colaboración coa UNED, este ano vai a ser un ano en que a Consellería de Promoción Económica e Promoción de Igualdade vai a facer un convenio coa Universidade de Vigo, vai a ser unha colaboración constante ao longo de todo o ano coa Universidade de Vigo, pero tamén coa UNED, que pon a disposición nosa do seu centro para estes faladoiros literarios feministas. O primeiro será o 10 de marzo, moderado por a xornalista Ana López, compañera vosa do Faro de Vigo, e terá como protagonistas a Luz Darriba, que presentará o libro Abril, o seu libro Abril, e a Iria Vázquez Silva, que presentará o seu libro Cómplices á violencia machista institucional. E para o faladoiro do 17 de marzo, temos como moderadora desta mesa redonda que haberá a xornalista Sara Vila e como convidadas a Eva Mejuto, que falará do seu libro A lavandeira de San Simón, e a Elizabeth Oliveira, que fará de Libros e Vivas. Pero, ademais, unha vez máis, como falábamos tamén no 25 de novembro, ten que haber obradoiros nos centros educativos, nos centros formativos, en primaria, secundaria, en bacharelato, en formación profesional, porque esa é a base, educar en igualdade. Así que faremos obradoiros, como dicía, temáticas diferentes en función das idades, por suposto. Se tocarán temas como potenciar as capacidades mutuas e non como fontes de dominio e sumisión ou as violencias sexuales, que outro día falábamos, que o CIMSI me comentaba, que o Servicio de Igualdade me comentaba que este ano pasado hubo un incremento moi importante das violencias sexuais. Temos que insistir niso cos menores e coas menores. Así que, bueno, quería decir outro evento que vamos a facer, outra campaña, mellor dito, que ten que ver co comercio local, tamén ten que ver coa Consellería de Promoción Económica, que nos vindeiros días presentaremos con máis, bueno, especificando máis, que son mulleres da vila, pero que entronca directamente tamén co mes de marzo, que, bueno, va a haber unha, digamos, un protagonismo de mulleres que rexentan comercios e negocios da cidade. Así que, pola miña parte, nada máis. Eu querería deixarvos con Merchi, con a nosa xente de igualdade do CIN, para que especifique algo do traballo feito. E querería que falara Maru Astrai, como a diseñadora. Como vedes, todo o que acabo de decir, pois, feminismo para cambiar o mundo, mulleres xornalistas, mulleres escritoras, mulleres diseñadoras e mulleres grafiteras. Decir que tamén, con isto de romper os teitos de cristal, hai algunha foto por aí deste ano que é tremenda, na que se ven líderes e non hai ningunha muller. Así que temos que seguir traballando e rompendo teitos de cristal. Merci. Pois nada, dentro do Servizo de Igualdade esperamos que as actividades que están programadas que teñan a repercusión e que se lle dé a visibilidade ás mulleres dende o feminismo, porque non todas as mulleres son feministas, pero aquí queremos xuntalo todo, e un pouco que se comprenda a dificultade de organizar nestes tempos un programa que hai que facer con moita antelación, porque todo isto leva traballo, leva previsión detrás, sin saber cales van a ser as condicións nas que logo se van a poder realizar. E intentamos facer algo que sexa seguro, sobre todo, dende un punto de vista sanitario absolutamente responsable, porque o coidado da vida tamén é feminismo. Esa é unha das nosas prioridades. Os faladoiros literarios feministas que nos houbera encantado poder facer de forma presencial, porque son 4 libros que foron publicados no 2020 que, debido á situación sanitaria, non puideron ter a repercusión pública que merecen. Non puidemos organizalo de maneira presencial, entón vai a estar disponible para mirar a través das redes, a través da páxina do Concello e tamén a través da UNED, que vai a ser emitido para toda España e tamén para Latinoamérica. E intentamos darlle apoio a todo ese traballo que, debido ás circunstancias excepcionais que vivimos este ano,
pois que non puido ser. Seguridade, o grafiti vaise facer na rúa, con todas as medidas de precaución, e desde aquí convidamos a todo o movemento feminista a actuar de maneira reivindicativa, como sempre, e responsable. Non sei, algunha pregunta? Se non, damos a palabra a Mar Astray, que é a diseñadora da imaxe gráfica da campaña deste ano. Hola. Bueno, eu estou moi contenta de poder facer o deseño para a campaña. A verdade é que é un tema que sempre estivo moi ligado a min, para unha cidade que teño tanto aprecio, que estudei aquí durante anos, bueno, o meu tema, como me dixeron. Nada, estou moi contenta de poder utilizar a ilustración e o deseño gráfico para poder reivindicar o feminismo, que como comecei eu viñeteando para unha plataforma feminista. Realmente encántame que poida seguir facendo, non? Nada, que moitas gracias. E nada. Bueno, non sei se hai algunha pregunta. Sí, bueno, a verdade é que onte Sergio íbamos a facer o Consello da Muller, íbamos a tratar estes temas, foi imposible porque iba a ser vía streaming, a verdade tivemos un problema técnico coa páxina do Concello, faremos o Consello da Muller nos vindeiros días. Sei que algún colectivo feminista non ten pensado facer ningún tipo de concentración, outros me comentan que están a ver a posibilidade. En todo caso, sí que me recalcan que calquera tipo de concentración e manifestación, como non podería ser de outra maneira, tería que ser acotada e cumprindo estrictamente as restriccións e as medidas sanitarias, lóxicamente, non? O Concello apoia absolutamente calquera reivindicación feminista, sempre e cando sexa cumprindo as normas sanitarias. Algo máis? Perfecto. Gracias.